nos acompañan os amigos de Modepen, están con nosco Alfredo Hernández. Alfredo, bo día. Hola, que hai? Benvido, gracias por estar aquí. E temos hoxe un convidado especial que tamén vostedes coñecen, porque ten estado máis veces, Xavier Pérez Dávila. Bo día, benvido. Bo día. E con el sobre todo vamos a falar, bueno, pois dese decreto que se coñecía hai non demasiado tempo sobre sostenibilidade das pensións. Un decreto que ven precedido de un longo camiño, un longo debate, e que, bueno, nos gustaría un pouquiño que marcaras este decreto e que resaltaras o máis importante que se recolle nel, se te parece. Ben, este decreto pecha un ciclo moi importante que comeza en decembro de 2021, unha gran reforma do sistema de pensións articulada en 4 leis, que é a terceira dende 2011. Que resumo podemos facer desta gran reforma en 4 leis? Eu subliñaría que se conseguiron neste período algúns logros importantes, pero que hai recortes anteriores que se consolidan. E que hai algunha novidade que, dende logo, non nos gusta e nos pensamos que hai que derogar. E entón, concreto, neste ciclo, primeiro, conseguimos romper a conxelación das pensións que establecera a reforma de Mariano Rajoy, o 0,25. Isto é unha conquista moi importante porque significou este ano que 700.000 galegas e galegos e 9 millóns de pensionistas en todo o Estado tivésemos unha subida das nosas pensións do 8,5%. Ya, imagínate que este ano hubiera subido as pensións do 0,25. Sería ruína para a moitísima xente, non? Eu calculei que ese 8,5 inxectou na economía galega 900 millóns de euros. E tendo en conta que a maior parte das pensións son pequenas, esos son 900 millóns de euros que se inxectan no comercio, de proximidade. Sí. Peixe, legumes, carne, froita. Moi importante. Segundo logro importante, as pensións mínimas e non contributivas subiron un 15%. Claro. E terceiro logro importante deste ciclo de reformas. Transferíronse os que eran os gastos non contributivos da Seguridade Social, non propios, impropios da Seguridade Social, estábanse pagando con cotizacións sociais partidas que non correspondían ás cotizacións sociais, eso pasouse aos orzamentos xerais do Estado. Eu diría que estes son os 3 grandes logros. En negativo, Este sería a parte positiva, vamos ca parte negativa. A parte negativa. Veña. Non se volveu a situación anterior á reforma de Zapatero de idade legal de xubilación aos 65 anos. A nós, xa o temos comentado, parécenos unha medida clasista e cruel, porque pensemos en mariscadoras, soldadores, traballadoras do servizo de axuda ao fogar, os traballos física e psíquicamente máis exixentes, pedirlle a estas persoas que traballen ata os 67 anos é unha crueldade. Nós imos continuar loitando porque se derrogue tamén a lei de 2011 e volver aos 65 anos. Ben, primeiro aspecto negativo. Segundo, hai algún máis? Segundo aspecto negativo, consolídase a prolongación do período de cálculo da base reguladora das pensións. Lembremos que antes da reforma de Zapatero se calculaba a pensión sobre os últimos 15 anos. 15, sí. Agora, dende a reforma de Zapatero, sobre os últimos 25 anos. E iso queda consolidado. Eu diría que son 2 aspectos moi importantes. E un que introduce o ciclo de reformas de Escrivá. Créase a lei que promove os fondos de pensións de empresa. E nós aí estamos en absoluto desacordo e imos continuar loitando para que se derrogue esta lei, porque esta lei o que fai é desviar ingresos públicos, incluídos cotizacións sociais, para fomentar plans privados de capitalización. Entón, estes son 3 aspectos negativos deste ciclo. E non me centrei, se nos dá tempo facémolo, no último Real Decreto, no que se publicou o 17 de marzo. Vamos con el. Ben, este Real Decreto
tamén ten aspectos positivos e aspectos negativos. Vou comezar polos positivos. Os positivos, primeiro, hai medidas para incrementar as pensións mínimas. Por exemplo, a pensión mínima para unha persoa maior de 65 anos con cónxuxe a cargo pasará máis ou menos de 966 euros a 1.177. Non está mal. Non colma as nosas exixencias, pero é unha medida positiva. Outra medida positiva. Hai medidas para ir reducindo a fenda de xénero. Temos comentado que as pensións das mulleres son inferiores, a pesar de que as mulleres, entre traballo de mercado, traballo de coidados e traballo doméstico, traballan máis horas cos homes. Hai medidas para ir pechando esa fenda de xénero. Isto do lado positivo. Do lado negativo, a partir do ano 2041, e isto afectalles aos traballadores e traballadoras máis novos, o período de cálculo da pensión vai pasar de 25 a 27 anos. Quería facer unha pausa aí. Sí. Porque outro día me facía un comentario sobre este tempo de radio que temos, non? E me decían, o dos pensionistas. Non é o dos pensionistas. É o tempo de radio no que falamos de pensións. E ollo, porque isto do que vas falar ti agora, que empeza no ano, dixeche? 2041. 2041. E es vai afectar a xente que agora mismo está traballando e é nova. O sea, non é o tempo de radio dos pensionistas, o tempo de radio no que falamos de pensións. E falamos das pensións dos que agora teñen 30, 40, 50, por suposto tamén os de 60 e os que están xubilados. Pero falamos tamén para os de 30, O sea, que ollo. Vale, ahora sí. Quería facer ese matiz moi importante. Agradezo que fagas este comentario e vou aproveitar eu para facer outro. Vou falar de Francia. Claro. En Francia está desenvolvéndose unha mobilización social con extraordinario apoio popular que nos interesa a todas as traballadoras e a todos os traballadores europeos. Eu non o levo posto, pero aquí públicamente saco o meu chapeu na honra da loita que se está a desenvolver en Francia. Onte vi unha fotografía de dúas mozas, probablemente ou ben dos últimos anos do instituto ou dos primeiros da universidade, que levaban un cartonciño no que figuraban as grandes datas da loita social e revolucionaria en Francia, 1789, 1830, 1848, 1871, ata chegar ás máis recentes, e dicía, non hai maior legitimidade que a do pobo exercendo a democracia na rúa. Ben, e eran mozas. En Francia están loitando as organizacións sindicais e está cada vez máis loitando a mocidade. Claro. E dirixímonos a xente máis nova e as traballadoras e traballadores en activo. A partir de 2041 vamos reducir a pensión vía prolongación do período de cálculo. Ou hoxe, ou este ano, ou o ano que ven, será o momento de loitar. Claro. Tamén é certo que a mobilización social conseguiu que ata 2040 non se prolongue. Entón, vaise manter o cálculo actual, os 25 anos, de acordo? Pero a partir de 2041... Pasa de 25 a... 27, exactamente. Aos 27 millores de 29. Con todo, a mobilización social conseguiu que non se impusese a proposta inicial de Escribá que ven da Unión Europea, que era 30 anos. A proposta inicial era de 25 a 30. E iso suavizouse moito pola mobilización social, sen dúbida. E entón queda nos 27 millores de 29. Empeora, pero menos. Pero menos. Sí. Hai outro aspecto que me gustaría, pero prefiro que me preguntes. Sí, que hoxe vamos fatal, pero sí me gustaría falar algún día con calma do asunto francés, porque tampouco é tan así que nós a veces desde os medios de comunicación simplificamos todo moito, dicir, no, é que están loitando por non xubilarse aos 62 ou 64. Bueno, pero hai matices, porque os 62 non todo o mundo se pode xubilar en Francia, Teñen que tener uns anos cotizados, é dicir, non automáticamente te xubilas aos 62, se non tes o suficientemente cotizado no tempo, non?
Bueno, en todo caso, son avances e son retrocesos. Hai un pouco de todo, non? Pero na media este último decreto ti, se tiveras que facer unha media, como definirías? É bo, é malo, é regular ou empatamos? Eu diría que hai algunha mudanza que a mí me parece moi interesante, é sobre a que está habendo menos debate social porque é máis complicada. Claro, porque e hai aspectos técnicos complicados, sí. Pero vou intentar explicalo. E antes vou dicir unha cousa. A patronal das pensións privadas está furiosa con esta lei. Toda a dereita, o PP, Vox e Ciudadanos está furiosa con esta lei. Nas revistas de economía, case todos os artigos son críticos con esta lei. Por qué? Porque o que contempla esta lei é que aumenten os ingresos do sistema. Ata agora, todo o discurso é que hai que reducir o gasto do sistema. Esta lei contempla 3 vías para aumentar os ingresos do sistema. Aumenta a base máxima de cotización, aumenta o que se chama o mecanismo de equidade xeracional e créase unha nova cotización adicional de solidaridade. E entón, esa é unha mudanza moi importante de discurso, porque de alguna maneira conecta con algo que nos levamos reivindicando, non para nós, para o ano 2040, 2050, 2060. E se no ano 2050, 2060, a porcentaxe de persoas maiores de 65 anos vai ser aproximadamente do 30% da poboación, hai dúas opcións. Ou decidimos que vos, estou dirixíndome ás persoas que hai no estudio máis novas, que vos sesades pobres, ou vai haber que gastar máis en pensións. E non o pensemos en termos monetarios, pensémolo en termos de proteínas, de enerxía eléctrica, de servizos informáticos. Ou se aumenta a capacidade de compra que ides ter vos, digo colectivamente, porque ides ser o 30% da poboación maior de 65 anos, para que poidades comprar máis alimentos, máis enerxía e máis servizos de todo tipo, ou ides ser pobres. E esta lei apunta desa dirección dun xeito contradictorio. E entón eu penso que nos próximos anos o que se vai dar unha loita é na interpretación desta lei. Realmente imos avanzar a que o sistema teña máis ingresos para que se poidan pagar as pensións do futuro? Ou, como quere a patronal dos fondos de inversións, imos parar o gasto en pensións para introducir con forza os fondos de capitalización? Eu penso que ese é o debate. Entón, esta lei é contradictoria, pero abre unha perspectiva interesante que haberá que asentar coa loita social e tamén co coñecemento. Con coñecemento, claro. Xavier, que claro, que con Xavier podemos estar toda a mañán. No, yo es que iba a sugerirle, porque el otro día vi una videoconferencia de un tema muy interesante y lo que has apuntado tú sobre los franceses, y yo le pediría que volviese dentro de 15 días, porque es súper interesante. Xavier, aquí está convidado, e ademais vos prometo guardar, para ese día os guardo media hora, porque hoxe foi unha actuación express. Además, pero doy fe de ello. Sí, e te agradezo moitísimo que estés aquí, porque ademais eu quero insistir moito nisto, é dicir, que estamos falando para todos, eles xa están xubilados. En mal ou ben, eles xa libraron, e están cobrando. Pero os que vimos detrás somos os que nos vamos a ir atopando os problemas. E ou nos sacamos castañas do lume ou non nos saca ninguén. O de Francia é un exemplo a seguir, Eu estou convencido. Mais aló de que despois haxa matices e violencia na rúa, senón, bueno, eso todos son matices, non? Pero que a xente se tome as cousas tan en serio, que se tome o público tan en serio, que se movilice, eso temos moito, nos queda moito por aprender, porque aquí, hasta que non nos chove dentro da casa, mentre chove o veciño, aquí non hai goteiras. Hai goteiras cando te chove na casa. Dá tempo a que faga dous comentarios breves? Sí. Primeiro, aquí tamén hai exemplos de movilización e que a movilización rende. Hai uns meses, eu penso que deron un exemplo, as traballadoras, as dependentas da Coruña de Inditex. Sí. E conseguiron un gran acordo. Un gran acordo e, ademais, que serviu de precedente, de vanguarda e de arrastre para todo o grupo no Estado español. Sí.
conseguiron unha suba nun momento en que hai millóns de traballadoras e traballadores en toda Europa que están perdendo poder adquisitivo, conseguiron un aumento do 25%. E esos son palabras maiores. Grazas a un sindicalismo combativo e a súa capacidade. E logo, milleiros de traballadoras de todo o estado de Inditex conseguiron, grazas a esa loita de vanguarda, unha mellora. Arrastrar todo. Se me dá tempo un segundo comentario sobre os fondos de capitalización, deso falamos dentro de dúas semanas. Nos meses de setembro, outubro, os fondos de capitalización na Gran Bretaña estiveron a piques de quebrar e deixar a millóns de británicos sen pensións. E quen tivo que intervir para salvar o sistema? Dentro de 2 semanas podemos explicarlo con máis detalle. O Estado. O Banco de Inglaterra. Claro, ao final ten que ser. Xavier, moitísimas gracias, Alfredo, moitísimas gracias, dentro de 15 días máis. Vale, veña, chao, ata logo, adiós. Venga, chao.